Ben, bo día a todos e a todas. Vamos a principiar a convocatoria a sesión extraordinaria do pleno do 6 de febreiro de 2025 con un único punto na orde do día, que é o plan POS máis 25, Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos. Ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Gracias, señor alcalde. O Pleno da Diputación Provincial da Coruña, en sesión celebrada o 29 de novembro de 2024, acordou a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS Plus 2025, no que a este concello lle corresponden 1.422.258 euros con 9 céntimos coa seguinte distribución: Achega Provincial 2025, 721.742 euros con 91 céntimos, Achega Provincial 2024, 700.515 con 18. E á vista da documentación que obra no expediente, considerando a normativa de aplicación, unha vez que foi dictaminado favorablemente na correspondente comisión informativa, propoñemos ao Pleno da Corporación participar en ese POS 2025, aceptar as bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2025 e con cargo á achega provincial 2024. Con cargo á achega provincial 2024, as obras os investimentos financieramente sostibles que se propoñen son a ampliación da rede de saneamento en Boedo, a rehabilitación de pavimentos e acondicionamento de servicios municipais na Rúa Catas, Rúa Pedruco e Rúa Arcebispo Xelmírez, e a mellora da seguridade viaria e a renovación de pavimentos nas rúas Biouteiro e Constitución. Isto suma un importe de 692.458 euros con 59 céntimos. Para facer cadrar os números, sobra unha cantidade de 8.056,59 euros que se propón para gasto corrente e que se justificará con suministro enerxético de enerxía eléctrica durante o ano 2025. Na achega provincial 2025 inclúense os proxectos das obras de rehabilitación de firmes e pavimentos e mellora de servicios municipais na Rúa Condes de Andrade, a rehabilitación de firmes e renovación de servicios municipais na Rúa Vigo Vidín, a rehabilitación do pavimento na Rúa Santa Bárbara, no lugar de Laxe, a rehabilitación e mellora de firme na Rúa Río Chan e na Rúa Río Canceán, por un importe total de 721.742,91 euros. Faltaría da cantidade que nos subvenciona para a achega provincial 2025 da Diputación a suma de, para redondear, 30.503,03 euros que se financian con cargo a fondos propios. Aprobar os proxectos de obras e os pregos de suministración que se relacionan nestas táboas e, igualmente, aprobar o plan complementario do ano 2025 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que consisten na rehabilitación e mellora de firmes e pavimentos na avenida de Fonteculler dende a glorieta da urbanización a ría ata a glorieta da Policía Local por un importe de 826.998,49 euros. Declarar que o Concello ten a disponibilidade de terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que se compromete a obter as concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprométese o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos aos que acabo de facer referencia. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concurrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditando que a suma total non supera o 100% de dito importe. Autorízase á Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias
Persoas e coa Seguridade Social e facultas expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Espero contar co seu apoio. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Quen solicita a palabra? Sí. Pois empezamos por dona Tais Falla, de Alternativa dos Veciños. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos. Pola nosa parte, queremos salientar dúas cuestións prioritarias antes de comenzar. E son cuestións relativas a esta mesma situación que vivimos o ano pasado e que creemos que é necesario diferenciar. É dicir, por un lado, queremos salientar e, con consecuencia, agradecer unha diferencia con respecto á negociación que se levou a cabo polo equipo de goberno no relativo ao POS, e é verdade que este ano sí tuvemos a oportunidade de, con unhas semanas de antelación, casi un mes, ter acceso ao listado de obras que podían ser contempladas mediante esta subvención, e se nos dou a oportunidade tamén de dar o traslado da nosa opinión con respecto ás mismas e considerar cales podían ser prioritarias por este grupo municipal e desde aí poder ter en conta a nosa opinión. Entón, isto sí queremos salientar e o queremos agradecer. Queremos agradecer tamén que, ademais, este grupo municipal salientou e dou traslado da súa opinión ao respecto e considerou que todas as obras que iban relatadas nese listado que estuveran beneficiando a zonas do rural eran prioritarias para nós. E quero decir que, efectivamente, a gran mairande das obras que nos votamos están contempladas neste listado. Entón, eso por un lado, queremos salientalo e agradecelo. Pero tamén é verdad que queremos seguir pedindo máis e queremos facelo polo seguinte. É dicir, non cabe dúda que, como digo, o anterior é de agradecer, pero tamén é certo que hai moitas obras que foran pedidas anteriormente e que xa están no conocemento do grupo de goberno, que son importantes para todos os veciños e, en consecuencia, evidentemente, para este grupo municipal e que non foron contempladas nese listado porque non había proxecto todavía redactado para elas. O que pedimos é que a próxima negociación que se poida levar a cabo con respecto a estes investimentos non sexa un mes antes, senón con bastantes meses de antelación para que todos os grupos municipales podan contemplar cales son as obras prioritarias para eles, en consecuencias para os veciños, e que, si é certo que non hai proxecto todavía de tempo a redactalo entre as inversións que se facían na parte máis urbana e na parte do rural, e creemos que, evidentemente, esta redistribución ten que ser acometida en condicións de igualdade, non? E que todos se sintan igual de atendidos. Entón, como digo, tendo en conta que a gran maioría das obras van destinadas a zonas rurais, que se contempla unha delas en concreto relativa ao saneamento, que para nós é un servicio básico que ten que ser acometido en todas as parroquias, e que varias das obras son de urxencia inmediata a acometer, como en concreto unha delas que é relativa a rehabilitación do firme de Río Chan e Rúa Canceán, que os veciños veñen reiterando pleno tras pleno e somos coñecedores da súa urxencia. Pola nosa parte, vamos a votar a favor. Pero tamén é verdade que deixamos neste momento constancia, e creemos que é un bom momento para facelo, que pola nosa parte podemos ver que nos días pasados todos os grupos municipais, sobre todo os que nos encontramos na oposición, podemos trasladar nas nosas redes a necesidade de que o saneamento sexa unha realidade en todas as parroquias e que, ademais, creo que é un sentir común. Entonces, creo que nos podemos poñer a traballar todos sobre isto e que se cadra no próximo ano ou de aquí a que termine o mandato todas as parroquias, non só Boedo, que por suposto é moi importante, senón Castelo, Celas, Orro, Sésamo e Sueiro, que tamén teñen esta necesidade e, evidentemente, é igual de importante que todas as demais, teñan acometido este servicio e que o podamos conseguir entre todos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Señor Chouciño, ten a palabra. Venega. Moitas grazas, señor alcalde. Imos ver. Esta proposta ven con luces e sombras. Analizaremos aquí unhas e máis outras. O normal sería que este proceso culminase un proceso participativo onde a veciñanza organizada en todo tipo de asociacións poidese dar a súa opinión sobre a priorización de investimentos para atender as necesidades. Pero non foi así, unha vez máis. Unha sombra moi grande esta. Vostedes non convocan os organismos de participación desde que o señor Riobó é alcalde. Malia estar nos regulamentos, eses que a veces poñen como coartada para outras cousas. O normal sería que, de oficio, vostedes puseran a disposición todos os proxectos según se van elaborando e que a oposición non teña que enterarse de cales proxectos encargan vostedes a través da prensa. Pero non foi así, non foi o normal. Vostedes non puseron
todos os proxectos a disposición, teñan ou non teñan todos os informes sectoriais concluídos. Vostedes xogan a esconder a información a que temos dereito todos e todas as representantes da corporación como se seguisen tendo a maioría absolutísima da que disfrutou 4 anos e que parece que aínda non se decatou que se lle quitou o pobo de Culleredo. Hai outras sombras relativas aos propios proxectos que sempre nos extrañan no BNG, que é aqueles proxectos que levan incluído e que hai que reparar tomas de fecais, acometidas de fecais, outras que os pluviais están botando nas fecais, por non dicir a obsesión polos alumbrados LED, que en este caso quedan minimizados, pero que teñen vido ben de veces. O BNG fará algo a disposición deso, pero no caso das fecais extrañábanos, sempre nos extrañou moito que eso non fora no contrato que temos coa empresa concesionaria do Servicio de Saneamento, porque é así en moitos sitios, pero parece ser que vamos ter un contrato blindado nesas condicións en moitos anos aínda. En canto aos proxectos en sí, mire, Culleredo leva moitísimos anos de atraso en canto á universalización de servizos básicos como saneamento e a accesibilidade básicas. Temos mostras. O seu goberno, o señor Riobó, ata hai tanto negaba que existira carencias de saneamento. Ten desafiado vostede ao BNG a que dixera onde faltaba saneamento. E resulta que o orzamento de 2023 levaba unha partida, por certo, ben cativa para o saneamento en varias parroquias. O orzamento de 2023, no que xa se prorrogou para o 2024 e agora para o 2025, onde non se prorrogan os orzamentos de anexo de investimentos. E temos a día de hoxe un anexo de investimentos con partida cero. Non se executou daquela e perdiose unha ocasión para aproveitar aquel financiamento que iba no orzamento de 2023 para acometer o saneamento en varias parroquias. Pero nós celebramos, desde logo, que nun dos núcleos que máis ten reivindicado ese dereito, que é o núcleo de Boeto, pois que se recolla unha partida para atendelo, porque ese núcleo ten feito recollida de asignaturas, teñen presentado propostas reiteradas para os orzamentos participativos, teñen feito reclamacións individuais, parece que tanto bate a pingueira na pedra que acaba por furala. Por iso parece nos ben que vai unha partida nos orzamentos deste pós para atender o saneamento de Boedo. Temos veciñanza que se ten manifestado reiteradamente porque non pode acceder ás súas casas en Río Chan, en Río Candeán. Ben pouco o caso lle teñen feito. Tamén reclamaron con insistencia e con iso damos os parabéns por organizarse e non desfalecer en reclamar os seus dereitos. Conseguiron que tamén haxa unha partida para o pós que agora se somete a aprobación. A xente da LASE, que reclamaba non só a Rúa Santa Bárbara, porque hai ben de sitios que requiren información, que requiren intervencións que dignifiquen o barrio, pero que seguramente toda a veciñanza da LASE comprenderá o simbólico de que se empece pola rúa que transita por diante da iglesia e que é transversal ás outras e que precisa dunha actuación que corrixa unha situación que non é aceptable desde hai moitísimo tempo. Bueno, tamén vemos que hai unha partida para atendelo. A veciñanza da Rúa Condes de Andrade, que nos piden non só para eles, sino tamén están pedindo para que toda a rapazada que accede ao IES Blanco Amor transite e teña unha accesibilidade a altura da grande afluencia da nosa xente nova que tanto temos que coidar. Por certo, señor alcalde, a respecto dos accesos ao IES, cando ten pensado dar unha resposta ás demandas que temos presentado, tanto a comunidade escolar como o BNG, para que se finalice a Rúa María Cajiao, ben pertiño, e que é o outro acceso natural ao IES. E non caben excusas de que son parcelas privadas, non, é inexplicable. E son cousas que non se ven moitos sitios máis que en Culleredo, que unha rúa con trazado tan claro que dá medio urbanizar, como foi aquela.
a medida de como se foi construindo e que parou de urbanizarse cando os especuladores lles interesou deixar de construir. O Concello ten ferramentas de abondo de todo tipo, legal, urbanístico, e ata expropiatorio, se fixera falla, para completar a urbanización desa rúa e que toda a mocidade poida acceder ao instituto en condicións dignas, que non teñen desde a súa construción. Agora ben, é un paso que se estea dando resposta á Rúa Condes de Andrade, que, como digo, utiliza toda esa veciñanza escolar. As rúas de Almeiras, nas que, ademais, se actúa sobre o camiño de Santiago ao paso por Culleredo, ao igual que no caso de Fonteculler. A xente afectada por todos estes proxectos ten falado co BNG, temos dialogado con eles, a xente está contenta de que haxa este tipo de proxectos. Insistimos en que vemos luces e sombras, facemos un inventario de cada unha. Pero botamos tamén nas sombras moitas carencias, non? Falamos, por exemplo, da Rúa Miguesas, non? Que tamén teñen vido os veciños múltiples veces. Esa rúa no que efectivamente tamén están nun extremo no que se carece da mobilidade básica para acceder ás vivendas. Son perfectamente entendibles as súas reclamacións. Fanllas reiteradamente ao BNG e fanas reiteradamente ao Concello de Culleredo a nosa entidade, a corporación. A actualización do inventario tería avanzado de forma que sería ferramenta para desbloquear que se poida facer unha reforma alí, e tamén de outros tantos sitios con problemas similares. Pero non foi así, e iso leva a que non se pudo redactar un proxecto, e como non se pode redactar un proxecto non se pode incluir nesta solicitude de fondos á Diputación. Hai que recordar de que estamos falando da petición de fondos á Diputación, que son limitados, e que xa nos gustaría que tuveran un remedo nunha oferta similar por parte da Xunta de Galiza. Nos extrañanos outras cousas no apartado das sombras, en canto a que estamos agardando polos orzamentos. Vai avanzando o segundo mes do ano. Preguntámonos, como se vai financiar a parte que corresponde ao Concello de Culleredo, que ten que poñer para complementar o que aporta a Deputación nos plans de obras e servicios? Porque se non temos orzamentos, eu creo que temos unha limitación que vai impedir que mañán mismo, ou cando proceda, dispoñer deses fondos, pois que se poida licitar canto antes, e unha vez licitado, iniciar as obras. Ben, pois seguimos sin orzamentos. Eu creo que deberían dar unha resposta a eso, porque non vai a ser que vostedes estén pensando, bueno, isto aprobámolo, metémolo nun caixón, e queda nun caixón esperando a que haxa momentos máis oportunos ou oportunistas. Como lle decimos, vemos moitas luces e moitas sombras. Ese é o noso enfoque. Por non decir como é despois, ao fío do que decíamos antes a respecto da carencia de orzamentos para complementar, como dan cumplimento despois vostedes aos compromisos, porque levamos un ano esperando que se impulse o ARI da Fonte da Balsa. Bueno, despois dun ano debería ter andado o camiño. E quizás, se levar andado o camiño, a día de hoxe tamén podería estar algún proxecto redactado para incluir tamén para financiar por este pos. Poderíamos estar deliberando sobre eso, pero resulta que non podemos. Entonces, esa é a nosa visión desta proposta. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Chouciño. Ten a palabra dona Izaskun García Gorostizo, do Grupo Popular. Gracias, señor alcalde. Bueno, hoy debatimos la propuesta de inversión para el POS de la Diputación y, una vez más, para nuestro grupo municipal, este pleno refleja la falta de gestión, de planificación y de visión de futuro de este equipo de gobierno. Empezamos por lo más evidente. Sí que hubo reunión, pero nos presentan una propuesta nuevamente cerrada, sin ningún tipo de consenso previo.
Un listado de proyectos ya decididos, sin reuniones previas, sin espacio para el debate ni para aportar ideas nuevas. Nos teníamos que limitar a un listado cerrado de las obras que estaban de los proyectos que estaban en ese listado. Y lo más grave es que esto no es una excepción, es la norma en este concello. Un gobierno en minoría debería dialogar, buscar acuerdos y construir desde la pluralidad. Pero aquí parece que el diálogo solo existe en sus intervenciones en el Pleno, porque a la hora de la verdad gobiernan como si tuviesen mayoría absoluta. ¿Dónde están esas reuniones de trabajo que deberían haberse convocado con tiempo suficiente, como añadía también nuestra compañera de Alternativa de los Vecinos? ¿Dónde está el respeto institucional hacia el resto de los grupos? Siguen tomando decisiones de espaldas a todos, incluidos los vecinos. Y no estamos hablando de un trámite menor, estamos hablando de inversiones importantes, de fondos públicos que podrían transformar Culleredo si se gestionaran con responsabilidad, con planificación y con visión de futuro. Pero aquí no hay nada de eso. Solo nos encontramos con decisiones unilaterales, sin explicaciones claras y sin un proceso participativo real. En segundo lugar, llevamos más de un año esperando el listado de proyectos contratados en los últimos años. Sabemos que hay muchos por el dinero que hemos gastado en contratos menores contratándolos. Lo hemos solicitado en varias ocasiones, por registro, en comisiones, y seguimos sin recibirlo. Y la pregunta es, ¿por qué? Y como ustedes no contestan, nuestra respuesta ya la tenemos, o porque no lo tienen o porque no quieren que lo tengamos. Ustedes no tienen un control actualizado de qué proyectos se han contratado, cuáles están en ejecución, cuáles están pendientes, por lo que estamos ante un grave problema de desorganización y de falta de control interno. Y esto lo hemos visto con uno de los proyectos que presentan a este POS de asfaltado de la Rúa Río Chan y Rúa Cameán. ¿Sabe lo que nos llama la atención, señor alcalde? Que existe una memoria valorada de cada una de las actuaciones firmadas por una empresa y luego un proyecto con los mismos planos, con los mismos presupuestos sumadas ambas actuaciones y sin cambiar apenas nada, firmado por otra empresa. ¿Cuánto nos ha costado esta falta de planificación suya? Porque ya lo denunció mi compañero Faraldo en el anterior pleno por el proyecto de la Torre de Celas. Usted tiene proyectos para aburrir, pero metidos en su cajón, que cuando de verdad son necesarios tiene que volver a reformularlos, corregirlos o incluso volver a contratárselos a otra empresa para poder utilizarlos. Y mientras, los vecinos de la Rúa Río Chan tienen un proyecto de diciembre del 2023, sí, del 2023, que usted no supo gestionar. Pero ¿sabe lo que no han tenido durante este tiempo estos vecinos? Un firme en condiciones. Todos los proyectos hablan de mejora en la seguridad, algo que aplaudimos, pero ¿sabe qué sería mucho mejor para la seguridad? Actuar antes, no dejar a los vecinos indefensos ante su nula gestión, porque no ha sido capaz de gestionar una contratación de una memoria valorada de 48.000 euros que permitiese arreglar sus problemas con agilidad. Y miren, no tener ese listado no es un simple despiste administrativo. ¿Cómo quieren que hagamos propuestas que se puedan ejecutar si ni siquiera tenemos acceso a la información básica sobre lo que ya está en marcha? Un gobierno que no informa, que no da cuentas, que oculta o retrasa datos, es un gobierno que le falta el respeto no solo a la oposición, sino también a los vecinos. El tercer punto es el retraso en la ejecución de los planes de otros años. No podemos seguir aprobando nuevas inversiones como si aquí no pasara nada cuando hay proyectos del POS de ejercicios anteriores que siguen sin ejecutarse. Proyectos anunciados con grandes titulares, con fotos y promesas, pero que en la realidad no se ejecutan. Los vecinos seguimos esperando desde el 2018 por la cubrición del Parque de las Brañas, por el acondicionamiento de la polideportiva descubierta de la Plaza Europa, desde el 2021 por el acondicionamiento del pabellón de Tarrío, desde el 2022 por la regeneración de la Sagrada Familia, y no sigo con los del 2023 y los del 2024. Y no estamos hablando de pequeños retrasos puntuales, estamos hablando de una incapacidad crónica para gestionar los tiempos y los recursos. ¿De qué sirve aprobar proyectos si no son capaces de llevarlos a cabo en tiempo y forma? Y esto no es solo una cuestión de burocracia, es una falta de planificación, de previsión y, lo más preocupante, de compromiso con la ciudadanía. Cuarto, nos gustaría preguntarles acerca del proceso de elaboración y selección de ese listado que nos llevaron a la propuesta.
En otras palabras, con qué asociaciones de vecinos, agrupaciones de ciudadanos, representantes de cualesquiera colectivos con un mínimo de representatividad se han unido ustedes para consensuar o elaborar mancomunadamente ese listado de inversiones a financiar en el seno de dicho programa. Y lo más importante, ¿qué otras propuestas se recibieron y por qué no se han tenido en cuenta? Porque la sensación es clara, no hay un plan, no hay una estrategia. Solo hay una lista de obras que responden más a la improvisación que a una verdadera planificación. Da la impresión de que las decisiones se toman al margen de los vecinos y de este pleno, sin criterio claro y sin explicación. ¿Qué ha sido de las grandes obras que desde hace más de 7 años han anunciado ustedes en relación con la creación de grandes áreas de aparcamiento que solucionen al menos parcialmente los problemas que ustedes mismos han creado? ¿Conocen ustedes el estado lamentable de las instalaciones deportivas de este concello? ¿Es que no son ustedes capaces de presentarnos un plan que sirva al menos para paliar las graves deficiencias que sufrimos todos a diario? Y quinto, el rural de Culleredo sigue siendo para nosotros el gran olvidado. Hablamos una y otra vez de las necesidades del rural, pero pasa el tiempo y seguimos en lo mismo. Parroquias sin saneamiento, caminos en mal estado, falta de servicios básicos. En esta propuesta no hemos visto ni una sola inversión, ni para Ledoño, ni para Horro, ni para Celas, ni para Sueiro, ni para Sésamo. Y lo peor es que hablamos de competencias exclusivas del concello, de cosas que dependen única y exclusivamente de ustedes. ¿Hasta cuándo va a durar este abandono? Y aquí quiero ser muy clara, esto no es una cuestión de recursos, es una cuestión de prioridades. Y cuando un gobierno decide invertir en cambiar aceras en lugar de garantizar el saneamiento en el rural, lo que está diciendo es que estas parroquias no son su prioridad. ¿Qué les decimos a esos vecinos que siguen esperando servicios básicos mientras el concello destina fondos a obras cosméticas en zonas donde ya hay infraestructuras en buen estado? Esto no es solo una falta de gestión, es una falta de respeto. Y para terminar, quiero dejar muy claro que el Partido Popular no va a votar en contra de ninguna inversión que beneficie a los vecinos de Culleredo, porque por encima de todo está el interés de nuestros vecinos, de cada parroquia, de cada barrio, de cada familia que espera respuestas y soluciones. Pero eso no significa que estemos de acuerdo con la falta de ambición de este Gobierno, porque seamos claros, Culleredo necesita mucho más que parches, necesita un Gobierno con ideas, con proyectos de futuro, no un Gobierno que se limite a hacer pequeñas obras para salir del paso. Porque ¿bajo qué criterios han sido seleccionadas estas obras como las más necesarias y beneficiosas para nuestro concello? Porque lo que vemos es más de lo mismo. Volvemos a una etapa preelectoral en la que sus únicas propuestas para Culleredo consistían en sustituir el pavimento de aceras y eliminar plazas de aparcamiento. De verdad que el mayor reto de Culleredo en el 2025 es cambiar aceras, ese es su gran proyecto, es el legado que quieren dejar. Miren, ya conocen el dicho, un gobierno sin ideas solo cambia aceras. Y por desgracia, cada día parece más cierto. Nada más. Bueno, moitas gracias polas súas achegas, polas súas aportacións. Bueno, pois faremos unha análise pormenorizada de cada unha das aportacións e das achegas que se fixeron dentro dos diferentes grupos para tratar en un futuro, pois, lograr, se cabe, un maior consenso neste tipo de investimentos. A modo aclaratorio, no que respecta á parte de financiación, si pode vostede aclarar esa partida de 30.000 euros, concelleira? Sí, en resposta á pregunta que facía o señor Chouciño, a cantidade, creo que eran uns 30.000 euros que hai que aportar de fondos propios, ten que estar justificada antes de que, por plazos, no período no que estamos, este aprobado o presuposto municipal, pero non hai ningún problema porque se poden aportar co presuposto prorrogado. Si les parece... Sí, pola solución, señor alcalde, é que... Sí, pero iso non deixa de estar en precario. É dicir, estamos en orzamentos. E iso é inexplicable. Pero non queremos ser nós que non recoñeza que houbo un cativo avance nas formas. Pero é moi cativo, Oxalá sea un indicio de cambio de actitude. Temos moi pouca confianza. Isto é como prender lume en leña mollada. Un pode ver que efectivamente prendido nunha arista, nunha pequena viruta, pero é moi difícil que eso entee, verdad?
porque queremos decir, o proceso do POS trátase de financiamento condicionado a que existan proxectos redactados por técnicos competentes, que teñan todos os informes a favor e tal, e que hai que presentalos nun determinado plazo. Plazo que acaba mañán. Entonces, a situación efectivamente non foi a ideal, pero insistimos, non queremos negar que non houbera un cativo avance nas formas. O BNG sabe de que estamos falando aquí. É un plan de financiamento da Deputación que non ten, insisto, unha vez máis, non ten un paralelo en canto á Xunta. A Xunta non ten un plan de financiamento aos concellos, e debería telo, pero xa sabemos que a Xunta temos. Tamén sabemos no BNG que son recursos limitados. Estamos falando de 1.421.000 euros que, por suposto, como todos os bens económicos, son susceptibles de usos alternativos. E sabemos que hai que decidir, e que decidir implica priorizar. Somos conscientes de eso. Entonces, ese cativo avance permitiu que, efectivamente, haxa unha relación de proxectos sometidos a este plan que, efectivamente, nos celebramos que den resposta a aquela veciñanza que foi máis combativa na defensa dos seus dereitos, porque seguramente viron que era a única forma de facerlles doblar para que ellos reconoceran. Insisto, vostedes teñen moi pouco crédito diante do BNG, pero desde logo o BNG está disposto a facer un gran esforzo para, e amosa unha confianza, está disposto a facer ese gran esforzo votando a favor deste plan de obras e investimentos. Pero, efectivamente, agardamos polos orzamentos. Por favor, deberían estar xa poñéndose a disposición canto antes. E canto antes pode ser o mismo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Chouciño. Como decía, faremos a ben esas achegas que nos fan desde a crítica, unha crítica que considero constructiva, e se poden facer moitos máis proxectos, e nese investimento e nesas negociacións que manteremos, pois trataremos de ser quen de atender as necesidades dos veciños e veciñas destas e doutras que, por as particularidades do Plan de Obras e Servicios da Diputación Provincial, que fa unha chega importante aos concellos da provincia e que en moitos casos son o sustento en investimento de moitos deles, pois teñen tamén as súas limitacións por estar suxeitas a un regulamento. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois queda aprobada cos votos favorables do Grupo Socialista, Alternativa dos Veciños, BNG e coa abstención do Partido Popular. Moitas gracias.